En un dos parques industriais máis importantes de Santiago, queixanse de que apenas teñen iluminación porque moitos farois non funcionan. Os empresarios din que é un risco para os seus condutores e tamén para os peóns. Farois danados, dobrados e que non aluman. Así loce o polígono industrial Costa Bella de Santiago a primeira hora do día ou polas noites. A falta de luz nesas franxas horarias supón unha preocupación para os propietarios dos negocios instalados no parque empresarial, que levan tempo denunciando a falta de instalación. Farolas están todas torcidas, todas caídas, e non teñen instalación, vímoslo reclamando xa hai bastante tempo, pero levamos aquí 15 anos e seguimos igual. Non se vei nada de noite ou a mañá. Entonces, os empregados, por exemplo, teñen medo de atropelos. Con todo, o risco para condutores e viandantes non é o único problema derivado da falta de iluminación. Empresarios e empregados denuncian que tamén causa unha sensación de inseguridade nas horas sen luz natural. De feito, algúns propietarios denuncian numerosos roubos nas súas instalacións. E a mí me comentan que a noite ou a mañá temprano, cando non hai luz, que tamén sentes un pouco de inseguridade. Sí, os roubos con bastante frecuencia, sí. Eu podo dicir que ao mellor presentei unhas 50 denuncias por roubos. É por todo isto que os propietarios afectados piden que se adecúen as condicións do polígono ás das instalacións das propias empresas, que, por exemplo, si contan con iluminación. Reclaman que esa solución chegue o antes posible e non se tome en serio só en caso de que os problemas teñan consecuencias.